Dani ten unha parálisis, unha parálise cerebral infantil. Foi un problema de falta de oxíxeno no parto. Entonces, bueno, é un problema que levamos arrastrando desde o nacemento. Aínda que, bueno, casi hasta o ano non tuvemos un diagnóstico fiable. A partir de aí, pois, empezamos a loitar, empecé a ver sitios, empezamos rehabilitación no materno infantil, dous días a semana, con fisioterapia. Bueno, pois piscina unhas veces con monitor, outras veces pois só levaba eu. Logopedia, levamos desde os 18 meses con logopedia. Terapia nova que sale ao mercado, pois acabamos enterándonos e xa te digo, e intentando facelo como poidamos, non? Dani ha avanzado moitísimo. A ver, donde menos ha avanzado quizás sea a nivel físico, pero aínda así ha mellorado moito tamén. Dani cando naceu estaba totalmente agarrotado, tiña as mans cerradas, pechadas, o dedo, o pulgar dentro, e estaba totalmente agarrotado. E ahora mismo é un neno que ten unha mobilidade, uns brazos, unhas mans abertas, sabes? O sea, ha mellorado moitísimo, e despois a nivel cognitivo tamén, o sea, de ser un neno que non falaba absolutamente nada, pois empezou a decir papá e mamá, bueno, e agora xa fai frases de cinco palabras, de catro, bueno, el se fai entender. O que Dani necesita traballo, traballo, traballo. O sea, temos que traballar e temos que explotar ahora este momento hasta que teña, pues, o mellor 16 anos, 17, que entonces os planteaxamentos xa son diferentes, pero ahora mismo o que queremos é que avance todo máis que poda. Ahora mismo o mellor, pues, en cuestión dun ano vai necesitar volver a operarse de corrusos en Madrid. É unha operación que unha as funcións no músculo, nos tendóns, para liberar un pouco esa espasticidade que ten. Os rusos son 4.000 euros a operación. Despois, o método TeraSuite, que fomos en febreiro a Guadalajara, un mes intensivo, sobre todo de fisioterapia, ao final non deixa de ser fisioterapia intensiva durante todo un mes, que lle foi bastante ben, co aloxamento sobre 3.300 euros. Bueno, ahora lle collimos o andador, levamos unha semana de proba, e o andador son 8.000, o sea, é que todo isto é unha locura, sabes, de cifras. Xa chegou un momento en que estábamos ao límite e non tiñamos cartos para asumir o coste de todas elas. Entonces, bueno, miña irmán veu nunha tenda unhas muñequiñas, uns broches, e dixo: "Oh, isto podo facelo eu." Entonces foi como se lle encendese unha luceciña e dixo: "Veña." Empezou a chamar as súas amigas e as compañeras do traballo: "Chicas, a ver, hai que traer lazos, hai que traer telas, tal, que teño unha idea." Ese fin de semana colleu unha salita, entre 4 ou 5 amigos, os puso ali a recortar, bueno, ela que é moi mañosa, pois empezou a facer as muñequiñas, que esas biches, que son preciosas. Empezamos en el mes de abril, más o menos, pues ya van 2 meses con esto de broches. Vamos montando la cara, el pelo. Mira. Ahora las piernas y los bracitos le ponemos a la muñeca. Y ahora cogemos un vestido, este por ejemplo, ¿vale? Montamos el lacito y ya está hecha la muñeca. As muñequiñas costan 5 euros, e se poden encargar, temos algúns puntos de venta, e se non, se poden encargar ou ben por correo en colaboracondani@gmail.com, ou na página, mediante un mensaxe na página de Facebook, Colabora con Dani. As hemos enviado a Barcelona, a Castellón, a Madrid. Bueno, de momento temos poucas encargas, pero bueno,
pero estamos ahí, estamos en ELO y bueno, muy contentos.